Bos días a todas e a todos. Falar de Carlos Callón é falar de resistencia en galego e para o galego, non? Estarou xa de nacemento, é profesor de Xeografía e Historia no Instituto Español de Lisboa e doutor en Estudos Lingüísticos e Literarios do Galego e do Portugués. Non obstante, a súa militancia coa lingua vai moito máis alá do ámbito educativo. De feito, ele presidiu durante 12 anos a Mesa pola Normalización Lingüística e foi promotor da plataforma Queremos Galego, que fixo campañas moi potentes e moi ruidosas a prol da lingua galega, non? A súa paixón e entrega polo galego levou a escribir libros que son libros de cabeceira, como poden ser En castellano non hai problema, ou, máis recentemente, o libro negro da lingua galega, que eu creo que como sempre en Galiza, non? Da historia da lingua a través dos séculos. Unha historia que serve para explicar un pouco que é a situación actual da lingua, non? Cos seus autoodios, as súas diglosias e os seus intentos de eliminación por un ou outro lado. O que mostra Carlos no seu libro é que a represión lingüística comezou hai moitísimos, moitísimos séculos, non? Incluso hai documentos do século XV. Pero sí é certo, supoño que ele afondará nese punto, que durante a Guerra Civil e o franquismo, donde se produce a rotura xereccional máis importante de transmisión, é dicir, de pais a fillos, de avós a netos, e iso ten consecuencias ata o día de hoxe. Pois eu supoño que ele falará de exemplos específicos, pero falamos de nenos golpeados na escola e fora das aulas por falar en galego, campañas durísimas con lemas moi curiosos de «Hable usted español y no sea paleto», que algúns igual non sona a día de hoxe, ou incluso a prohibición de poñer nomes en galego aos nenos, porque poñer nomes en galego era pecado, non? Non quero desvelar máis desa época que foi oscurísima para a cultura, para a vida, para a lingua e para a liberdade, porque Carlos é o experto aquí, pero sí quería dar uns datos respecto á situación do galego, non? O Instituto Galego de Estatística publica cada 5 anos unha documentación sobre o estado do galego en Galicia, non? O último do ano 2018, estaremos atentos ao do 2023, e comparativamente co do ano 2008, para que vexades como é a situación, non? No ano 2008, o 15,26% dos nenos entre 5 e 14 anos sempre falaban en galego, non? Coñecían o castelán, pero falaban en galego. No 2018, 10 anos despois, eran 14%. No 2008, o 29,59% falaban sempre en castelán. No 2018, que é antonte, son xa o 44%, non? Din que unha lingua que non falan os nenos é unha lingua morta, non? E que non hai mellor forma de coñecer o pasado para descubrir como está o presente da lingua e tamén o futuro. É curioso como a día de hoxe nos medios de comunicación seguimos vendo titulares de que hai unha parella que non consigue casar en galego ou a propagandística Galicia bilingüe, ora hablemos en español, falando de que hai unha imposición cando é evidente que o galego vai a menos nas aulas e nas rúas, non? Non me quero estender máis, porque para iso temos a Carlos aquí, que supoño que nos falará da memoria, da desmemoria, e tamén nos dará un pouquinho de esperanza a aqueles que seguimos resistindo en galego, non? Que supoño aquí somos moitos. Adiante. Ben, bo día, vou ver... Aí vai, ui, vai, aí está. Comezamos entón coa presentación. Vou tentar ir a algúnas partes e tamén a un poquinho a uña de cabalo para tamén podermos conversar, que é o máis interesante. Ben, en primeiro lugar, agradecido polas túas palabras, agradecido á Deputación de Pontevedra polo convite e, sobre todo, por organizar unhas xornadas como estas, non? Cun nome tan pertinente, tan necesario e mesmo, se mo permitirdes, tan higiénico, non? Efectivamente, loitarmos contra a impunidade. Convidaronme a falar aquí nestas xornadas porque publiquei hai pouco un libriño, digo de libriño con afecto, que é o libro negro da lingua galega, Un quilo 100 gramos, que conta a historia da represión do noso idioma. Como dixo o presidente da mesa, Marcos Maseiro, o día da presentación, o libro pesa, mas máis pesada é a lousa que leva o noso idioma en riba desde hai moito tempo. Vou polo pasar, rada que poden traer máis, por se podes darlle así multitasking unha vista de ollos. Eu no libro comezo, en realidade, a falar da historia da represión do galego desde antes. Vou ordenando de forma cronolóxica desde finais do século XV até finais do século XX. D'acordo? Son así os principais eventos, en xeral, resumidiños, non? O momento que pasaba das 1000 páxinas e dixen, hai que cortar, hai que cortar. En concreto, sobre o franquismo, relato 254 páxinas de represións.
254 páxinas que contan efectivamente todo tipo de historias e de barbaridades, mas esta, por exemplo, é importante lembrala tamén. Vedes aí un fragmento da lápida de Alexandre Bóveda. Unha lápida non é o mesmo que unha bala común, mas non é o mesmo unha lápida digna, unha lápida non profanada, que unha lápida na cal os franquistas, os fascistas, os golpistas van profanala para escribir o iota en riba do xé do nome de Alexandre Bóveda pouco despois de ser fusilado. De feito, na noite antes de ser fusilado, Alexandre Bóveda, como sabedes, escribe unha serie de cartas moi emotivas, pide que lle deixen rezar en galego, non lle permiten, que poida entrar un padre co cal poder realizar os rezos en galego, e deseña unha lápida moi sinxeliña. Nome, apelido, data de nacemento, data de morte. Por que deseñar unha lápida tan simple? Porque para ele era fundamental que pudese estar o seu nome en galego. E, no entanto, foron e profanaron. Aquí, os restos, vese despois de anos de coidados, de tentar de repintados, mas di moitísimo esta situación. Mas, en fin, é unha historia nosa, como digo, que ven... A seguinte, se me vedes aí... Algún problemiña sempre ten que haber. Isto é como cando vas de viaxe, sabes que algún problema ten que haber, dis que me perden as maletas, ese era o problema, non? Pois... Ai. Pois... Ah, unha historia... Non, imos para atrás. Imos para atrás, a anterior, ainda co libro. Bom, senón, isto vou falar axiña. En calquera caso, cando eu tomei consciencia da situación do noso idioma, como adolescente, eu son de Ribeira, perguntei a miña avoa, que non tivo oportunidade de estudar, era moi inteligente, miña avoa, máis analfabeta. Eu pregunteille, cando fun tomando consciencia de que a fala da miña familia, a fala da miña veciñanza, non era só unha fala, senón que era unha lingua con todas as letras, pregunteille a miña avoa se sabía quen era Castelao. Eu pensei, Rianxo está aí ao lado. Ela respondeume: Carliños, desas cousas non se fala. Ela non sabía ben quen era Castelao, mas o que si sabía era de que cousas estaba prohibido falar. E, de feito, comezou a dicirme todas as barbaridades que viu, como no ano 36, os homes que viu ás beiras do camiño, asasinados e humillados, e como era importante non cometer erros que pudesen cometer eses homes para que non voltase a acontecer o mesmo. Miña avoa, que é unha das persoas a quen lle dedico este libro, dico a meu querido pai e a miña querida avoa, hai amores eternos, e, pois, miña avoa enganábase. Porque, en realidade, non hai forma. Hai cousas que aprendemos da psicanálise. Unha delas é que non é posible esquecer o que antes non é lembrado. Colocar, como disxuntiva, como nos din ás veces, é necesario esquecemento, é necesario olvido. Só podemos olvidar, só podemos esquecer se antes lembramos. E despois, hai algo máis que é importante. Sabémolo a nivel individual e sabémolo a nivel colectivo. Hai esquecementos que non se deixan esquecer. Son as lembranzas traumáticas, que por moito que queiramos barrer debaixo da alfombra, voltan, retornan. Todas e todos temos traumas. Eses momentos da vida, un trauma é aquilo que non debendo acontecer, aconteceu. Son momentos que viran a páxina das nosas vidas. Son momentos que, por moito que queiramos seguir adiante, se non os simbolizamos, se non lles damos un espazo, sexa unha lápida, unha carta, cartas que non van chegar a destinatario moitas veces, e, no entanto, chegan a destinatario mellor que as que se envían. Flores, símbolos, rituais, senón estamos condenados a repetilos. Isto acontece a nivel individual, non esas lembranzas que voltan unha vez tras outra, mas acontecen tamén a nivel colectivo. As emocións non expresadas nunca morren, son enterradas vivas e van voltar máis tarde do peor maneira. Esta frase é de Freud. Mas esta frase de Freud, en realidade, é unha frase que podía presidir a loita de todas e todos nós en defensa
da memoria histórica, da reparación simbólica do que aconteceu neses anos. Podemos pasar á seguinte. Aí está. Que é que xustamente un día como hoxe de 1954, é un día heroico, vemos aí dous militantes nacionalistas galegos no exilio, na emigración, en Montevideo, que presentan un día como hoxe a denuncia perante a UNESCO, pola denuncia diante a UNESCO da perseguición do idioma galego polo Estado español. É o título. É a primeira vez que o Estado español, no momento en que o franquismo non comeza a ser aceitado polos diferentes organismos internacionais co apadriñamento, como sabemos, do Vaticano e dos Estados Unidos, é a primeira sesión que participa o Estado español nunha conferencia internacional na UNESCO. E aí, entre o galeguismo do interior e o nacionalismo do exterior, organiza unha enorme campaña, unha campaña heroica, hai que dicilo, onde aí uns poucos militantes nacionalistas van repartindo a cada delegación internacional unha serie de denuncias sobre o que estaba acontecendo no país. O que eles chegaban a coñecer e o que sabían que se podía dicir sen que as represalias despois fosen excesivas. Eu vou centrarme en algúns aspectos desa denuncia, mas tamén no ano 54 vou contar algunhas que van máis alá. Podemos pasar á seguinte. Temos que lembrar, en primeiro lugar, unha diferenza significativa tamén entre o caso galego, o caso catalán, o caso vasco, que é o momento da esperanza ao terror. Lembremos, as persoas que estamos aquí xa o sabemos, non? Como foi, faltaban días para que comezase o trámite parlamentario do Estatuto de Autonomía Galego. Había poucas semanas, o 28 de xuño, que se realizara o plebiscito a favor dese Estatuto de Autonomía. Temos que ter presente que o galego aínda non era oficial e que todos os séculos de persecución contra o galego aínda se mantiveron tamén durante a Segunda República. Unha diferenza sustancial, efectivamente, na represión do galego fronte ao catalán e fronte ao vasco era que o galego, durante a Segunda República, por todos os paus nas rodas que nos colocaron e que tamén é importante lembrar, tamén fai parte da memoria histórica, por todos os paus nas rodas que nos colocaron, pois non era oficial. Entón pasamos dun momento non de grandes feitos, senón dun momento de esperanza, onde se pensa, podemos dar o grande salto histórico. Cando se realiza o golpe de Estado, as rúas das cidades galegas estaban así. Moitas fotos non as conservamos porque, en fin, moita xente queimou o material que tiña para poder sobrevivir. Noutros gardárono e non houve as institucións culturais do país foron capaces de mantelo. Mas pensemos as rúas de Pontevedra, da Coruña, sen coidaren o patrimonio histórico. Iso é verdade porque facían pintadas en calquera lugar, colaban os cartaces en calquera lugar, faixas en calquera lugar, mas temos que pensar que as rúas galegas das cidades e das principais vilas galegas estaban cheas de lingua galega, colocando un espazo que tamén era inaudito, inesperado. Pensemos que persoas como Antón Fraguas, por exemplo, foron obrigados a borrar as pintadas na estrada coa sonsa cáustica e sen protección nas mans as pintadas que había a favor do Estatuto de Autonomía. Un momento de esperanza que tamén podemos ver na foto seguinte, unha foto simpática, na prensa da época, que é un cansiño cos cartaces do Estatuto de Autonomía, mas que é unha foto simpática, unha foto dun momento de alegría. Mas despois, como sabemos, dese momento de alegría veu o peor. Podemos ver na seguinte, efectivamente, esta fotografía que moita xente que estades aquí non só coñecedes, senón que outras persoas coñecemos esta foto grazas a persoas que estades aquí. Esta foto resume o todo. Todo. A foto, a muller, a árbore, a fotógrafa, a muller é Cintia Rei, a nai de Vítor Casas, militante nacionalista galego, militante da democracia, director da nosa terra, a fotógrafa Amalia Álvarez, a viúva de Alexandre Bóveda. Como van a Caeira visitaren o lugar onde foron asasinados o seu marido e o seu fillo. Onde tentan simbolizar o trauma que non é posible simbolizar. Esta foto resume o todo. E resume tamén unha historia que necesitamos contar ás persoas que temos referentes nacionais diferentes a España, ás persoas que amamos, usamos, defendemos linguas diferentes. Quero dicir, non temos nada contra o español, sen dúbida, mas amamos o galego, amamos o catalán, amamos o vasco. Digo isto tamén porque a min preocúpame moito que en moitos procesos de recuperación da memoria histórica
desde determinados grupos con certo poder, se esquense toda esa diversidade, toda esa singularidade. Eu emocioneime, chorei moito, vendo el silencio de otros. É un documental magnífico, que non o vise destedes que velo. Mas eu choraba por todas as historias que nos contaban, mas tamén pensaba, onde están as miñas historias? Onde están as historias da xente que me precederon? Non é verdade que todas as persoas que foron asasinadas tivesen como referente nacional España. Non é verdade. Onde están esas historias? A mí preocúpame, porque ao final é un silencio dentro de outro silencio. E preocúpame tamén todo o traballo que hai aínda por facer. Aquí estades persoas que aínda seguides remando, que non baixades os brazos, que seguides aí pesquisando tamén sen ningún tipo de apoio institucional, ás veces con algún apoio institucional máis cativo, porque, en fin, quen debería dalo, sobre todo, non o dá. Mas a min abraioume. Eu fixen este libro no meu tempo libre, sen ningún tipo de apoio institucional, pedino e denegouseme. Sen ningún tipo de apoio institucional, vacacións, fins de semana, sempre que a nivel persoal podía, porque tamén hai que cuidar a familia, esas cousas, non? Hai obrigas profesionais. E a miña sorpresa era ir descubrindo cousas que non estaban en ningures. As campañas radiofónicas que houve despois do golpe de Estado contra o galego non estaban documentadas. E só coñecemos unha parte. Só coñecemos unha parte das campañas radiofónicas onde din que, por exemplo, los gallegos exterminaban para acabar con el castellano. En Radio Vigo escoitábanse esas cousas. As multas contra o galego, imos falar de algunhas, en fin, varias cousas que podemos pasar á seguinte, mas tamén lembrar unha cuestión que é moi relevante. O franquismo non inventa unha política de lingüicidio propia, de exterminio dunha lingua propia. O franquismo que fai é aplicar militarmente e desde a coerción unha política que ten unhas raíces moito máis profundas. Por exemplo, grazas a Loiso Velleiro Piñón, o seu último traballo que necesitamos reeditar, temos que colocarnos como objetivo reeditar ese traballo que está descatalogado, sabemos do regulamento que houve en Pontevedra no ano 1796 explicando como había que perseguir os nenos que falasen en galego e mesmo expulsar das escolas de Pontevedra os nenos que no ano 1796 seguisen delinquindo en falar galego. 1796, non é o franquismo que inventa esa política, vende moito antes. Queimas de libros e revistas. Esta fotografía da Coruña. Na fotografía completa, cortei na aí pro PowerPoint, vemos a persoas co brazo en alto, felices de ser fotografadas, queimando libros. É o inicio do chamado bibliocausto que se produce no Estado español e comeza aquí. Temos esta foto, mas temos testemunhos de queimas de libros en Pontevedra, en Vigo, en Ferrol, en Lugo, etc. Queimas de libros, algúns por motivos ideolóxicos, non? Ás veces o Freud que antes citei, libro de Freud para a fogueira, non? Calquera libro socialista, anarquista, comunista, etc., para a fogueira. Libre pensador, nalgún grau, para a fogueira. Mas o que é curioso é libros e revistas que serían inimaginábeis queimar se estivese en castelán, como, por exemplo, a revista Nós. Por que trouxen dous exemplares da revista Nós? Hai que o coloquei ao revés, mas tamén estaba en fase publicidade de quen o... non está aquí ainda María Ovelleiro, porque ao final é o diario Nós o que fixo este facsimilar do último exemplar da revista Nós. O último exemplar, do último número, só sobreviviron dous exemplares. O resto foron queimados. É unha revista de poesía, de arqueoloxía, este é Olla, miña ben amada, A forma cultural da Nova Galicia, O sorriso de Daniel. É imaginável unha obra así en castelán ser queimada? Non. E só sobreviviron dous exemplares. Mesmo unha obra de Luís Pimentel, en fin, hai varias obras que non chegamos a conservar ningún exemplar. O Códice Calistino, que era a traducción ao galego dunha obra de orixe religiosa, non do esplendor do reino galego, como sabemos, o Códice Calistino, a traducción ao galego, aquilo que conseguimos que non se queimase foi porque houve un cura, o padre Xesús Carro, que usando a súa sotana como salvoconduto, pois foi indo
e a imprenta nos, antes de que queimasen, foi salvando o que podía, e ia da Rúa Nova, da Rúa do Vilar, en Santiago de Compostela, até a Rúa Nova, disculpen, non é Rúa do Franco, era na Rúa do Franco, en fin, é un detalle así, mas foi eu tamén, cando presentamos o libro negro da lingua galega no verán pasado, fixemos aí, algunhas persoas estabades, fixemos aí unha cadea humana con ese percorrido, voltaremos a facela en xullo, estades todos e todas convidados. Entón, esa cuestión de que cousas que foron queimadas e que, en realidade, o que sobreviviu é grazas a esforzo heroico de determinadas persoas, mas cousas que eran queimadas exclusivamente porque estaban en galego. Que é inimaginável que fosen queimados se estivesen en castelán. En Salamanca, por exemplo, nunca iría unha fogueira. Non? Podemos pasar á seguinte. Violencia escolar. Antes comentabas, efectivamente, a cuestión da violencia nas escolas, que é un dos elementos que, de novo, ten raíces moi anteriores. Moi anteriores. O primeiro regulamento no Estado español que marca como hai que bater nos nenos, digo nenos porque nesa época a metade da humanidade estaba excluída aínda da escolarización, pois iso, se falaba en galego, é do ano 1543. Anterior aos regulamentos para o caso catalán e para o caso vasco. Ou seja, non é o franquismo o que comeza con isto, mas o franquismo que fai é aumentar esa violencia. Aumentala mesmo con normas, por exemplo, tamén me sorprendeu que estabas en publicar indicacións da inspección educativa en Pontevedra sobre a prohibición do galego nesta provincia nas escolas, de como o profesorado debería traballar nese sentido. E tamén, moitas persoas que estades aquí ou vivístelo en primeira persoa ou contáronvolo, como foi esa violencia, non? De miña nai, eu lembro-me perfeitamente cando me contou que lle deran coa regra nas mans por falar en galego. E contábamo, bah, como non ten tanta importancia. A persoa que lle, por exemplo, en Vila de Cruces, mandábanlles colocar unha pedra no peto por cada palabra en galego. E ao final do día tiñan que correr, de forma que lles podían caer os pantalóns e pasaban a ter unha vergoña adicional. Contábano como se non tivese tanta importancia. O neno que foi encerrado nun armario por falar en galego, a señora, no Berbés, dos anos 50, había unha profesora que tiña que chamaba la silla del castellano. Se falaba en galego o neno ou a nena, era atada toda a mañá a esa cadeira. E o habitual é que as persoas, cando contan iso, contano como quitándolle importancia, como dicindo, bah, non tivo tanta importancia. Mas se non tivo tanta importancia, porque hai tantas persoas que despois de acontecerlle iso, ou presenciaren iso, deixaron de falar en galego. Ou en canto tiveron oportunidade de educar a un fillo ou unha filla, abandonaron a lingua pensando que non quería que lles acontecese, porque o fixeron, abandonárono por amor, un amor errado. Porque foi un acto, quero dicir, mas a idea de pensar que así, aumentando o desprezo polo propio, iso vai darlle oportunidades no futuro. Mas facíano sempre coa mellor das intencións, de que os fillos, as fillas non padecesen o que eles e elas padeceron no pasado. Mas en de que lle quiten peso, un acto nunca se mide polas súas intencións. Un acto sempre se mide polas súas consecuencias. Podemos ir á seguinte. Por exemplo, este caso está infraestudado. Infraestudado. Tamén para a miña sorpresa. Coñecede seguramente todas e todos esta folla boandeira de hable bien, sea patriota, non sea bárbaro, é nuestro cumplido es de cumplido caballero que hable nuestro idioma oficial o sea el español, é ser patriota. Viva España e la disciplina e nuestro idioma cervantino. Cervantino de Miguel de Cervantes, non de Cervantes Lugo, hai que avisar, aínda que tamén coitado Miguel de Cervantes, que non ten culpa, non? El era un avanzado á súa época, non ten culpa disto. Esta folla boandeira que denunciou Luís Seoane, que ela chegounos, outras follas boandeiras e outros cartaxes só conservamos testemunhos orais. Non temos as reproduccións fotográficas,
Mesmo en Cataluña, onde houve moitas máis cartaxes nese sentido, por exemplo, son moi pouquiñas as imaxes que se conservan. É algo que tamén chama a atención cando despois os testemunhos orais son moi superiores. O que acontece é que efectivamente están nun momento histórico no cal non é o mellor para poder registrar esa represión para o futuro. Tamén as multas, hai multas do goberno civil por hablar al público en gallego. O problema desas multas, eu a esas dediquei, non sei se seis páxinas, pero dediquei, non sei se seis meses ou sete meses, a súa pesquisa. E aí sí que é necesario equipos de traballo, teses de doutoramento, que as universidades, Consello da Cultura, Real Academia Galega, que fomenten a pesquisa. Porque onde tiñan que estar esas multas, voar. Temos indicios pola prensa, non é o control totalitario da sociedade neses momentos, mas boa parte deses arquivos desapareceron, pode encontrarse a nivel local, mas claro, iso xa é un traballo de anos, e necesitamos, mas necesitamos recuperalo antes de que iso se perda de forma irremediável. Mas tamén, por exemplo, na Deputación de Lugo, a Deputación de Lugo sabemos da expedientes que había por contra funcionarios por exagerado acento gallego. E iso sabémoslo tamén porque os propios franquistas protestaron, porque dicían, mira, nos contra o galego sí, mas o acento non somos capaces de quitalo. Entón, que paren xa con esas inspeccións. Iso xa nos anos 60. De acordo, estamos falando, mas sobre iso aínda hai que turrar dese fío. Porque aí márcanos esa reunión da Deputación, esas protestas dos propios franquistas, márcanos un fío do que tirar e do cal poderemos chegar a encontrar información moito máis valiosa. Podemos pasar á seguinte. E podemos pasar á seguinte diapositiva. Aí non sei se... Aí está. A cuestión de que a prohibición foi tan forte que mesmo foi contra institucións como a Real Academia Galega que tiñan prohibido utilizar o galego nos seus actos. O primeiro que tentou romper o cerco foi Ramón Otero Pedrallo no ano 1949, o 11 de novembro de 1949, fixo onte anos. E tentou aí falar pola mañá, non puido falar en galego no acto oficial da Real Academia, mas dixo, vou no tentar pola tarde, que era o acto de inauguración da estatua a Valentín Lamas Carvajal. Que fixo o gobernador civil? Mandou que tocase a banda o cara al sol e comezaron todos os fascistas a gritar, ou sea, as súas consignas franquistas. A partir dese momento, a Real Academia Galega, cada vez que tiña un acto aberto, chegaba ya antes a prohibición de que non usasen o galego. E, de feito, temos os discursos de varios académicos que querían falar en galego e despois tiña que facer traducción automática. Houve algúns homes, como Ramón Vilar Ponte, antes Olaya citache a Antón, Ramón continúa aí, efectivamente, nesa situación represiva, mas continúa mantendo a chama da memoria histórica e da lingua. El, cando lle propoñen entrar na Real Academia Galega, di, sí, sempre cando eu fale en galego. E o que fai Ramón Vilar Ponte, para poder falar en galego, é facer un acto pechado nunha sala pequena, sen convidados. O seu discurso é problemático por dous motivos. Problemático por franquismo, porque é en galego, na lingua prohibida, e porque fala da xeración de 1916. Fala das persoas represaliadas. A partir de aí acontece, claro, é unha figura que se mantén sempre que pode, non? Ese testemunho, ten varios proxectos importantes que non chegaron até nós. É unha figura fundamental tamén, Ramón Vilar Ponte, para entender o nacionalismo galego de preguerra, que moitas veces tendese a colocar máis o peso en figuras como Vicente Risco, debido a que Vicente Risco ten un peso literario incuestionável. Mas non é verdade que despois o corpus teórico de Vicente Risco tivese moito peso no Partido Galeguista. Era o de Ramón Vilar Ponte, aí é necesario voltar ás obras de Ramón Vilar Ponte, un grande teórico. En calquera caso, sabemos que meses despois do discurso na Real Academia Galega, que lle dan unha malleira nas rúas do Orsán, na Coruña, hai que ensinala
de que a causa desa malleira foi o eco que tivo ese discurso que realizou na Real Academia Galega, en calquera caso, se non foi polo testemunho xeral que deu el como persoa nacionalista galega, demócrata e coherente no uso do idioma en tempos terríveis. En fin, acabarán morrendo 2 anos despois como consecuencia desa malleira. É importante porque tamén lembrar estas cousas porque o franquismo ten como un elemento fundante a violencia, mas ás veces pensamos que esa violencia só acontece nos primeiros anos. É importante lembrar que o franquismo é violento até o final. Cando nas folgas de Ferrol, en 1972, por exemplo, ameazan con bombardear, non? Quero dicir que teñen os canóns apuntando. 1972, en fin, e tantas cousas que vos sabedes. Podemos pasar á seguinte, lembrando tamén, no caso de Real Academia Galega, no caso do Seminario de Estudos Galegos, que foron, no caso de Real Academia Galega, perdeu 16 membros inmediatamente, varios asasinados, outros exilados. O Seminario de Estudos Galegos, 1/3 dos seus membros foron ou asasinados ou exilados xa nos primeiros anos do franquismo, e o Seminario de Estudos Galegos foi enterrado. O próximo 7 de dezembro, a propósito, é o 250 aniversario do falecemento onde estás? Non te vexo agora. En fin, o 250, temos aquí unha gran experta no Padre Sarmiento. Debo de sair un momento. 250 aniversario do falecemento do Padre Sarmiento. Como sabedes, un dos grandes iluministas do século XVIII. Por que falo tamén del? Porque unha vez destruído o Seminario de Estudos Galegos, os franquistas destruíron ou roubaron, incautaron unha parte dos seus fondos, mas outros o que fixeron foi reconvertelos no Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento. Eu penso que o 7 de dezembro próximo é un día oportuno que temos que ver de facer algo. Porque o Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, creado no franquismo sobre a destrución do Seminario de Estudos Galegos, segue existindo. Responsabilidade institucional plena. Utiliza o galego cando non lles queda máis remedio. O galego prende-se como un elemento tóxico. As redes sociais, en español. A revista, en español. Conseguimos que publiquen algo en galego a día de hoxe grazas ás protestas da mesa pola normalización lingüística. E penso que é unha situación que non podemos consentir máis. Nin pola memoria do Seminario de Estudos Galegos, nin pola memoria do propio Padre Sarmiento. No ano 64, a partir do Concilio Vaticano II, dice que as misas poden ser na lingua que fala a xente, permítense as misas en castelán, en catalán, en euskera. Falta algo. Non en galego. Foi aí a campaña, unha campaña que a min deixoume co queixo no chan cando vin todo o que fixeron, a verdade. A cantidade de artigos, de instancias que entregaban, de escritos constantes, tanto desde dentro do país como desde a emigración. Como estaba prohibido facer manifestacións, facían excursións. Deían unha excursión a Santiago nun autobús coa bandeira galega para reunirse. Ou seja, era unha manifestación, só que tiñan que colocala doutro xeito. Sorprendente. O xornal La Voz de Galicia, por darlle un premio a un artigo en castelán que falaba a favor do galego na igrexa, se xa reparade, ben, este artigo ni tan sequera era en galego, puxenlle unha multa de 50.000 pesetas, case para comprar un piso na época, case, e o propio ministro Manuel Fraga chamou advertindo que se continuaban facendo iso, pecharían o xornal. La Región, respondelle ao director de La Región, respondelle a un amigo que lle manda unha nota sobre o galego na igrexa, explicándolle que iso está prohibido, que, portanto, non pode publicalo. En fin, temos un contexto represivo, mas tamén unha campaña social en positivo moi importante, pola cal conseguimos que 5 anos máis tarde se recoñeza o galego como lingua tamén litúrxica. Eu non coñezo outra lingua tan batallada no Concilio Vaticano II. De verdade, é a lingua máis batallada a nivel mundial. E se hai outra, estamos a pre. De verdade, é unha campaña abraiante. Abraiante que moitas veces non está nos libros de texto porque está fora do campo literario. Moitas veces falamos só do que ten que ver coa literatura. E penso que temos que corrixir isto, porque é a campaña social máis forte, con máis incidencia, máis multas, máis forza social. E tamén é interesante ver como nesa campaña e nos anos seguintes
algunhas figuras da transición, como Monseñor Tarancón, van dicir directamente en Galicia non se habla gallego. Figuras das que era esperada unha postura, polo menos, de recoñecemento, de abertura, mas aí os bispos máis recalcitrantes uníanse cos bispos, en teoría, máis aberturistas, a prohibición do idioma galego. Podemos continuar coa seguinte. 1972. É un elemento, podríamos contar moitos máis, mas un elemento destes luminosos, para que se vexa como continúa a represión até o final. Danlle 48 horas a un taxista en Rianxo para escribir Rianxo na porta do taxi. Rianxo, como sabedes, hai topónimos que na fala, a forza da castelanización, fixaron que moita xente as utilice con non, mesmo xente falando galego, utilizar uns topónimos castelanizados. Rianxo, non o di ninguén. Ninguén. E dábanlle 48 horas. Se non o escribía Rianxo en 48 horas na porta do taxi, perdería o traballo. Protestou, dixo que ninguén, en fin, tentou facer o que podía, ao final tivo que escribir Rianxo e despois tivo que emigrar, debido á presión social con que se encontrou. Tamén importantes apoios, como Xosé Luís Axeitos, non? Que foi o académico Xosé Luís Axeitos, o académico na actualidade, vai, mas que foi unha figura fundamental, en tentar apoiar que pudese escribir Rianxo. O alcalde franquista da vila dixo que escribir Rianxo era un golpe de Estado en la portezuela de un taxi. Podía escribir poesía, non? Mas xa que un alcalde franquista fale del golpe de Estado en la portezuela de un taxi, en fin. É tamén unha pregunta relevante. Esta foto do taxista é deste verán. Deste verán, daquela era un mociño. Unha pregunta relevante. Cantos casos hai así que non coñecemos? Porque unhas presentacións que levo feitas deste libro, moita xente dixo, me callo, o que che falta ainda, non? É verdade, porque, por exemplo, na cuestión da represión democrática, despois de morto o ditador, o esquema é Cataluña, País Vasco, catalán, vasco, aceitámolo, galego non. Galego como moito, como lingua optativa se a solicitan as familias, só como materia, se a solicitan as familias naqueles lugares onde sexa maioría o galego. Que a ver como determinaban iso tamén. Esa foi a tentativa. E a partir de aí realizaron, como sabemos, bueno, ou se non sabemos, temos que saber, moitos expedientes contra profesorado que falaba en galego con normalidade. E eu contei até onde cheguei. E non é pouco que contei, eh? Mas falta moito. Algúnas persoas xa me dixeron, non, é que non sabes que tamén houve na miña escola, o que pasa que a profesora que lle dixeron, como viu que había outra profesora que deixaran medio ano sen soldo, colleu medo, entón decidiu pasarse para o español. De acordo, na Pobra de Brollón, por exemplo. E, en fin, que quedan aínda moitas historias por contar. Podemos pasar ao seguinte. O desterro do profesorado, aparte de toda a violencia física nas escolas, castigos, etcétera, etcétera, violencia simbólica, etcétera, e tamén asasinatos de mestres, mestras, profesores e profesoras, o desterro do profesorado, que era un castigo específico para territorios onde se falaba galego, catalán e vasco. Iso non acontecía nos outros mestres e mestras do Estado. Coñecemos uns 20 casos de mestres e de mestras que foron padeceron desterro por causa da lingua. Aí o franquismo aplicou unha norma da ditadura de Primo de Rivera, do ano 1926. Volvo a sinalar de novo que eu tamén cheguei até onde puiden e que son necesarios equipos. Por exemplo, eu de antes do franquismo coñezo o caso, pero porque puiden chegar a coñecer unha persoa que falaba diso, dunha profesora que é expedientada porque o seu alumnado está pouco castelanizado. Eu non fun capaz de encontrar o expediente. Non sei se existe aínda o expediente. Necesitamos máis apoios, máis mans, máis ollos para poder encontrálo. O desterro do profesorado, por exemplo, o último profesor en manterse nesa situación de desterro foi o catedrático de secundaria Francisco Rodríguez, que no ano 1976 era o único en todo o Estado español que continuaba nesa situación. Non sei se ledes. Que di o inspector cando di que debe irse fora de Galiza? Pois que en Vitigudino, por exemplo, tendrá ocasión de, e pon entre aspas, de falar galego. E ademais, que mellor momento para mellorar su dicción española. Puña expresamente a cuestión de castelanizalo. Tamén colocaba outras cuestións da militancia política coñecida deste tamén activista cultural.
E xa, por último, en fin, lembrar unha pregunta que nos temos que facer e que sei que aquí facemos, mas no conxunto da sociedade é pertinente que se faga, é cales son as secuelas. Esta movilización, por exemplo, da que tiro foto, é unha foto de Xan Carballa, é unha movilización de comezos dos anos 80 en Baiona, de apoio a dúas profesoras de primaria que falaban en galego cos nenos e coas nenas e que estaban a ser expedientadas. Comezos dos anos 80. En fin, temos aínda moito por saber, moito por coñecer. O tempo xoga na nosa contra en todos os sentidos, e por iso é importante que non baixemos as mans, que continuemos remando. Mas tamén que lembremos que cada vez que defendemos o galego, cada vez que usamos o galego, é como se desatásemos a meniña esta que ataron no Berbés dos anos 50. Cada vez que falamos galego, é como se dixásemos ao Tero Pedrallo que seguise falando, que ninguén o vai a interromper. Cada vez que falamos, defendemos o galego, é como se parásemos aos falanxistas que na Rúa do Orsán lle dan unha malleira a Ramón Vilar Ponte. Cada vez que falamos e defendemos o galego, é tamén como se paramos a regra que lle bater nas mans de miña nai. É importantísimo que continuemos nesta batalla, que non desfalezamos. Adiante. Que todas estaríamos aquí horas escoitando a Carlos porque da gusto como fale, como creno que di, non? A paixón que mostra. Non sei se hai alguna preguntinha polo público. Sí. Hola, Carlos. Graciñas pola charla. Eu quería comentar unha cousa porque falabas, bueno, estamos todo o tempo falando da loita contra a impunidade, da represión, neste caso, contra o galego, e quizás tamén habría que falar, pues, facendo relación a trauma franquista que comentas aí, que aínda sigue. E como, pois, todas as medidas que está tomando, bueno, que tomou agora o moderado este que mandaron para Madrid, non? A partir da famosa derogación da lei de normalización lingüística e demais, como está dando uns frutos moito máis potentes en contra do galego do que deu todas as regras na man, a atar a unha cadeira aos alumnos, a sacar leis que proíban, bueno, este tamén sacou leis que proíben, que se proíben as matemáticas, e sí que se siguen facendo cousas propias da época de Franco. É dicir, eu coñezo casos de inspectores que lle piden as libretas e os libros que están obrigados a dar en español hoxe en día coa lei, e a profesores que dicen tráeme libretas dos alumnos e as sacuden por ver se hai alguna, para ver se hai algún folio escrito en galego dentro desas libretas de matemáticas, por exemplo, que hai que dar en español. Este é un caso real do ano pasado, non estamos falando do ano 70 nin 40. Pero un pouco, pois, eso, no? Que sin ter todos esos ataques e todas esas leis represivas, están tendo un éxito moitísimo máis grande que tivo Franco. Sí, é verdade que se parte desa base, non é como cando pensamos nos séculos, nos mal chamados, non sei porque así vexo nos mal chamados séculos escuros, non, que cada vez son menos escuros, cada vez vemos máis documentos desa época, e é verdade que o galego se escribía pouco, mas todo o mundo falaba galego. Aínda no século XIX, algúns dos cavernícolas máis terribles ou de comezos do XX máis terribles falaban galego. Joaquín de Arévalo, que di el gallego é un aborto de siglo, ou seja, di barbaridades. E un que lle responde, pero se ti és Xaquín, todo este chamamos Xaquín, non?
Sempre falaches galego con túa nai, non? Como a forza de oralidade era moi forte. Vaya redundancia. A cuestión é que o que fixeron foi, efectivamente, cada etapa histórica ir perdendo. Primeiro atácase as elites, castelanizarse as elites, non? Despois vaise avanzando, que o galego non teña prestixo, que non teña memoria do que foi, e a partir dai, iso, por exemplo, a min é algo que me abraiou tamén na pesquisa, que é o empecinamento, por exemplo, no ámbito da literatura medieval. A día de hoxe non lle damos tanta importancia á literatura medieval, que hai persoas que gostamos moito dela, mas simbólicamente non ten o peso que tivo noutras épocas. Mas a forza que tivo, por exemplo, que no século XVIII o director da Real Biblioteca Española decide non publicar as cantigas de Santa María porque di quen tendría a extravagancia e mal gusto de hacer poesía en gallego. Dedica a maior parte da introdución, da primeira vez que se publica o mío Cid, a maior parte da introdución é explicar que a literatura galega non pode existir e aquilo que existiu non é literatura boa. Non é, mas claro, el mesmo non a publica, e ainda poderíamos continuar, mas quero dicir que era un momento da batalla simbólica, de que non se saiba que tiveron pasado, que non teña prestixo. Agora, efectivamente, o que pasamos é a fase seguinte, e o que fan é acelerar esa perda xa cuns mecanismos máis fortes. Alguns mecanismos que xa se instauraron no franquismo polo propio momento histórico que lles tocou, non como propia radio e televisión que tiveron un papel decisivo a súa generalización para a castelanización da poboación, que é a primeira vez que se escoita castelán de forma generalizada nas casas. Antes non. E agora, efectivamente, o que fan é acelerar. Aí teña toda a razón Agustín Fernández Paz. Dixía, traizoáronnos coa teoría do amodiño. Dixían, ai, non, amodiño, pouco a pouco imos ir. Aonde? Non. O que están facendo, efectivamente, é o goberno actual da Xunta desmontar os escasos adiantos simbólicos que no seu momento non lles quedou máis remedio que aceptar. Mas perante iso tamén teño que dicir que non lle están a sair as contas como esperaban. Nun dos, cando comezou Queremos Galego, no 2009-2010, uns xornalistas pasaranme unha información sobre unha reunión do PP, onde dicían que eles, do PP galego, que estaban sorprendidos porque non esperaban ese nivel de movilización. Porque a súa lógica era, en Pontevedra, Ferrol, Vigo, etc., falase moi pouco galego, por tanto podemos acabar co galego. Non contaban con que moita xente que non fala galego ama o galego. Esa é unha potencialidade moi forte que temos, moi forte para o futuro. Non canta xente que non fala galego votou polas Tanxugueiras. Esta é unha pregunta, mas é importante, porque votar polas Tanxugueiras era, custaba, e votabas como, non sei se me farán caso, non? Era, e mesmo así, votabas, e xa sabíamos que fomos tamén traizoados aí, que houve un tongo monumental. Mas é moi relevante, porque toda esa xente que é capaz de facer iso, ou no seu momento ir ás mobilizacións de Queremos Galego sen falar galego, é un grupo social que está a favor de políticas, a favor da lingua, e que conta como masa social para recuperarmos o noso idioma. Entón, é verdade que as cousas están mal, iso non se pode negar, non podemos anestesiarnos ante a realidade, mas tamén é verdade que seguimos contando con algúns elementos moi importantes para recuperarmos o que fomos perdendo. De verdade que sí, hai linguas que estiveron peor e foron capaces. Ollo, podemos residualizarnos, non a morte da lingua exactamente, senón que o galego pode converterse nunha fala residual só para determinados ámbitos e nada máis. Ese camiño existe. Mas tamén é verdade que ainda non chegamos a un punto de inflexión onde esa sexa a única posibilidade. Alguna pregunta máis? Carlos, gustaríame aproveitar para preguntarse por unha cousa importante, ti estaba desfalando agora, non? Pois de como se perden falantes que en principio coñecen moi ben a lingua, pero logo non empregan, non? E así estamos como estamos, non? Claro, a verdade é que as dinámicas lingüísticas son moi complexas e dicías, moita xente aprecia o galego, vota Tanxugueiras, pero logo non é capaz de dar ese paso, porque cambiar de idioma nas relacións sociais é moi difícil, ti o sabes ben, non? Me gustaría preguntarche, cal crees que a clave onde habería que atinar é algo, supoño que transversal, pero cal crees que é a primeira máis importante clave que permitiría que houber ese cambio para que, bueno, pois as novas xeracións realmente
non tuveran esa desconexión de fala que teñen nestes momentos e que nos está levando a unha situación complicada. Sí, hai moitas medidas simples que un goberno que tivese amor e interese pola lingua podería adoptar, moitas, sen dúbida, mas hai outras que son máis complicadas, que necesitan máis paciencia, saber que sementas cara ao futuro, non? Mas algunhas son simples, por exemplo, no ámbito cultural, non? Esta medida bárbara que tomou o goberno galego hai uns meses de indicar que para ter axudas para a compra de libros nas bibliotecas, o mínimo de compras teña que ser 50% en castelán. Iso é... Non hai outro territorio no Estado que fixase nada parecido, nin na historia da autonomía se chegou a facer nada parecido, non? Por por un exemplo. En fin, poderíamos por moitas... No cinema sería moito máis fácil do que parece, por exemplo, que pudiese haber estrés de cinema en galego, como presidente da mesa no seu día, entrevistarme con Luca Internacional, coa Disney, con Warner, e a resposta era positiva. Mesmo Luca Internacional, por exemplo, estrear os filmes de Shin-chan e Doraemon en galego, a día doxe, xa non os estrea. Entón, son cousas que son moi simples simplemente con reunirse e que non implican un grande desembolso de diñeiro, a pesar do que nos poida parecer, porque nos poida parecer unha estrea de cinema é moi cara, non, porque o filme vai se dobrar despois pola TVG. Se a TVG actual emitirá a unha da mañá, as dúas, non? Este país noso é o único lugar do mundo onde se emite Harry Potter despois da medianoite. Non hai outro lugar do mundo, é na TVG. Antena 3 emitiría Harry Potter despois da medianoite. Pero están tolos, non. A TVG, porque un pouco temo lo que emitir, pero que non se note, non? Que ten prestixio. Entón, iso é verdade. Cal é o ámbito, no entanto, fundamental para calquera lingua que quere recuperarse? O ensino. Que o ensino non reme en contra non significa que vai a recuperar falantes inmediatamente, non? Acontece nas escolas de Cataluña, por exemplo, que a pesar de que o ensino... ten como eixo o catalán, nos recreos séguese perdendo o catalán. Iso é así. Mas cal é unha diferenza fundamental. Toda a poboación sai alfabetizada na súa lingua e toda a poboación cree que é unha lingua. No noso caso, iso non acontece. O profesorado fai o que pode. Fai o que pode, mas é insuficiente. Os estudos móstrano. Móstrano. E a propia ONU, o propio Consello de Europa, ratificaron eses estudos que indican como a día de hoxe non se sae da escolarización con formación, con igual de competencia en galego que en castelán. Ese é o elemento clave. Ninguna lingua se recupera sen que teña un ensino a favor. Mas claro, a día de hoxe tamén ás veces escoitamos o discurso narcotizante, vai, que agora non se prohíbe o galego nas escolas, non sei que. Ben, primeiro, como dixo Xacobe, non é verdade porque hai un decreto que dificulta o galego en educación infantil letalmente nas cidades e vilas e prohíbe matemáticas, física e química e tecnoloxía en galego. Iso é verdade. Mas se imos ver con que nos encontramos, educación infantil é unha barbaridade. A porcentaxe de uso do galego na maioría do país, porque o peso demográfico das cidades e vilas, é unha barbaridade. Unha barbaridade mal que está. En primaria, moi mal. O lugar onde mellor está, ensino secundario. Depende tamén do centro, mas estamos falando de alrededor do 25%, como moito. E tamén porque hai centros que, en fin, que desafían a prohibición. Ensino universitario, ciclos formativos, é un disparate. É un disparate, quero dicir que non parece que haxa un estatuto de autonomía, non parece que morrese Franco, non parece. Universidades, é que os datos que dan oficiais ás universidades de aprendizaxe en galego é unha vergoña. E tamén aí teño que dicir con todas as letras que aí non é responsabilidade só do goberno galego. Que o goberno galego non fai nada, é verdade, mas as universidades saben que o galego é lingua oficial e, por tanto, deberían utilizar o galego como lingua oficial non só para uso administrativo ou publicitario, senón como que é fundamental lingua de docencia, é requirir que cando menos o profesorado teña que coñecer as dúas linguas oficiais. Tan radical é. Que non poida haber profesorado en ninguna facultade que lle diga ao alumnado, mire, es que yo, claro, como non entendo ben el gallego, mejor lo haces en castellano, porque así vas a tener, non? Pois que se exixa o galego como lingua oficial, que en teoría é. Porque senón con que nos encontramos? Claro que hai facultades na actualidade, datos oficiais, onde se dá 0% de ensino en galego. E algunhas fundamentais onde se dá 1%, 2%. A día de hoxe, esta é a situación real que temos.
En fin, podríamos continuar. Universidade a distancia, é imposible estudar en galego. Somos a única lingua do Estado onde non existe esa posibilidade. E a UNED, ademais, ten unha postura intolerante cara, a pesar de que pagamos cos nosos impostos, ten unha postura intolerante cara a nosa lingua. Entón, ese é o eixo por onde se debe comezar unha política lingüística de recuperación. Eu, ando facendo varias cousas porque a cabeza non para, hai que divertirse, divertirse porque tamén todo o traballo que non dá así moitas horas, pero tamén dá satisfacción. E teño aí un proxectiño, teño varios, mais un, por exemplo, que é isto que nos dicían ás veces as familias, non? Sempre te vas comparar co peor, non? De, ai, que faz, non te comparas. Pois ver, comparémonos co mellor. As linguas que estiveron mal e que se recuperaron. Cales foron as normalizacións exitosas, como fixeron, e tomemos exemplo delas. Iso, pois, sairá, espero que non moi tarde, mas é un pouquinho para que vexamos que outras linguas no mundo estiveron nunha situación parecida e que foron capaces de revitalizarse. A última pregunta. Parabéns, Carlos, por toda a trayectoria. Eu ainda non ligo o libro, pero bueno, hai unha faceta da memoria da lingua e da resistencia antifranquista que non sei se contemplas no teu libro, e a mí me parece fascinante, que a reivindicación do idioma pola resistencia armada antifranquista nos anos 40, non? Se non me equivoco, creo que a publicación de Comaros Verdes é do ano 47, e é impresionante como nos órganos murais dos destacamentos guerrilleiros, sobre todo do ano 47, 48, 49, son xornais escritos no monte ou nas casas de acollida da guerrilla del Llano, bilingües, escritos en galego, con títulos en galego como Entre os Penedos, Loita Guerrilleira, temos incluso guerrilleros poetas como Blas Cortiñas de Bergondo, da cuarta agrupación guerrilleira, que é unha documentación tamén moi, moi esquecida, que está no arquivo do Partido Comunista Español, e mesmo como probas de cargo nas causas militares en Ferrol, cando sitiaban unha casa ou atopaban esa documentación, é interesante como son probas de cargo tamén contra os guerrilleiros, non? Porque neste país eu creo que ya cae moi ben esta temática a estas jornadas, esta impunidade que leva a que, por exemplo, a Guardia Civil o 12 de dezembro do ano pasado publicou un tuit no Twitter oficial conmemorando un prego de cans na loita contra os bandoleros no ano 49, non? O hashtag era protegendo con canes, non? Entón, é increíble como a propaganda fascista, moita parte da poboación galega española segue considerando bandoleros atacadores os guerrilleiros, non? E de outra volta, eu creo que ten que ver tamén con unha clave da que non se falou moito neste debate anterior, que un dos grandes problemas que temos é que non hai vontade expresa de institucionalizar a cultura antifascista en España, non? Que esa é a grande diferenza que temos con a França, con Italia ao momento, e con Portugal, a miña colega, creo que falará disto sobradamente. Entón, bueno, eu creo que tamén unha vía de traballo, como estás a dicer ti, pues, hai que reivindicar que se financien estas investigacións a escala nacional e a escala estatal, porque hai moitísima documentación por aí que nos fala de historias que aconteceron neste país e que se esquencen, porque igual que se esquence a loita antifascista, non? Era un comentario que quería facer, non? Sí, non te vin antes, Xurxo. Efectivamente, concordo. Non fago alguna pequena referencia, mas na reedición aumentarase iso, porque é verdade. Ademais, apuntas unha cousa que é moi importante, que acontece ás veces nos estudos da filoloxía galega que tendemos a vincular lingua e literatura, entón contamos, por exemplo, a censura dos cadernos Grial é importante simbólicamente e debe contarse, simbólicamente é importante, ou a traducción de Heidegger ou non sei, en fin, esas, e hai que contarlas. Mas despois hai moitos aspectos, moitas loitas que tiveron un peso social moito maior, unha divulgación moito maior e que tendemos a deixar de lado e que entón é necesario contar esas historias. Sobre o que comentas, claro, eu son agora efectivamente profesor en Lisboa. Vou levar o meu alumnado de cuarto da ESO ao Museo do Aljube, que é o Museo da Resistencia, non? Onde podremos ver efectivamente como era a prisión ali, en fin, unha serie de exposicións. É aquí que temos. Sí, é unha vergoña, é algo no que temos que avanzar. E a propósito tamén a museificación, non me sae agora a palabra, pois tamén da historia da lingua, e sería pertinente tal vez pensarmos na cuestión destas historias da represión, de ver tamén como podemos darlle divulgación xeral. Obrigado.
Vamos a acabar aquí porque hai unha pausa para o café para abordar a Carlos, se queredes, que seguro que queres seguir falando deste tema. Esperemos que, como decía Olalla na súa intervención, que despois de nos veñan outros para seguir falando, pero polo menos que xa estemos aquí, xa todo un triunfo. Gracias, Carlos, gracias vos por...